Deixa estar ao porquiño. Non ves que ti tamén o ves. Quiere chorizo. La chica quiere chorizo. Fui à matança do porco, fui à matança do porco. Fui à Quiere chorizo. ¿Dónde está el puerco? A matanza do porco. Hola, hola, señoras, señores, son as 6:30 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. De verdade, entrade en @Voltas co Prato, porque aí hai un documento que seguramente, bueno, virades algo parecido durante estes días, pero nada igual ao que hai aí, Así que entrade, por favor, en @Voltas co Prato, buscade, mirade a Xulio Mato e a Begoña Vázquez correndo con a ristra de chourizo, sí. Non digo máis. Vos entrade, en calquera caso, como sempre, sabedes que en @Voltas co Prato temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan, atención, dous auténticos artistas. Que pasen, por favor. Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Pois sí, aquí ustedes estiveron por todo o plató da televisión correndo con chourizos na man, Sí. Sí ou non? Sí. É así? É certo que pasou. E, por certo, temos que dicirlle á xente da casa que, atención, e a xente que está aquí no público, porque esta semana imos sortear outro libro do Voltas co Prato. Por que puxaches a cara? Porque é un sorteazo. A ver, pon cara de sorpresa. Pois sí, imos sortear un libro do Voltas co Prato e Begoña Vázquez. Esta fin de semana pasada, estivo de matanza na trepa. Matanza na trepa. Bueno, a carne foi pa trepa, pero foi en Vilamayor. Bueno, matanza en Vilamayor. Matanza en Vilamayor. Pero matanza na trepa gusta, o nome? Sí, tamén me gusta. Podía ser unha serie. Podíamos ir... Unha miniserie. Tranquilamente. Gustache- A matanza, depois a derfeita, depois a chourizada... Claro. Pero escoita, depois os Despois roxóns... as envidias dos veciños. Todo. Bego, gustache matanza na trepa como título para o Sí, programa? encántame. Encántache? Sí, Pois sí. mira, creo que a Josefa de Redondela tamén lle gusta, ímolo ver. Son Josefa, vivo en Cabeiro e pertenezo a Redondela. Na miña casa se mataban os porcos, se facían chorizos, morcillas, lomo para asar, o solomillo facían bistés, raxo, o cocho é así. Por exemplo, que me faja o fígado encebollado, o raxo en chorizos, o lomo asado a forno, a cacheira cocida, a orella. Bueno, saludo a todas as miñas compañeiras que vin con elas, a ver se o pasamos ben. Aí está! Vamos a dar un aplauso a Josefa de Redondela que nos trae algo maravilloso como é a matanza do porco. Ese sacrosanto animal que comemos tanto en Galicia Sí. que a Begoña Vázquez en particular gustalle moito. É unha festa que me encanta, sí, Verdad? gustame moitísimo. Sí, Sí. é verdad.
No, É a no. que máis me gusta de todo o ano. Sí. Nin as Navidades, nin nada máis. A mí me gusta a matanza. Sí. Para ti a festa é a matanza. Sí, porque Debería ter é orquesta. outro rollo. Debería ter orquesta. Por que non? Eu digo Que eu. sí. Por Unha que non? charanga Un por menos. dúo, De unha paso que sesión estás vermú. ali, venga. Bueno, pois para Josefa teria que facer algo relacionado coa matanza. Que Eu vas facer? ante prometín que hoxe iba a haber chourizos. Sí. Verdad? Correcto. Pois hoxe hai chourizos. Vale. Hai o bolo preñado definitivo. Como? É o bolo preñado definitivo. Para. Atención. O sea, Begoña está dicindo que vai facer o bolo preñado definitivo. Sí. Que animalada, Correcto, Sí, sí. entón non Vou facer o non, bolo preñado definitivo. non pode ser pequeno logo. Un ourizo de chourizo. Oye, que boa adición. Ourizo de chourizo. Tirei da cámara, é esa. Entón, vas facer un bolo preñado xigante. Xigante. Cantos chourizos vai levar? Neste caso vou espetar 8 chourizos. 8 chourizos. Podría levar algún máis, pero bueno, vai quedar ben así. 8 chourizos. 8 chourizos. Dentro dese bolo. Dentro dese bolo. 8 chourizos no mesmo bolo. Ti crees que serán da bondo? Por eso vai ser o definitivo. Vale. Buscamos o World Record Guinness dos chourizos. Dos chourizos, sí. E dos bolos preñados. E con salsa de arzúa. Arzúa. Un queixo inteiro. Un queixo inteiro. Se é definitivo. É o definitivo. Votamos por fora. Votamos por fora. Isto xa non Vale, pode pois, ser mellor. Entón, hai que preguntar a Xulio que vai facer. Pois eu non sei se facer algo mirar para Begoña, como Sí, fai é que sí. tanta definitivación. Bueno, eu vou facer a estrela do día despois da matanza, O raxo. o raxo. Claro. Entón vou facer un raxiño con patacas, pero vale. definitivo tamén, e con unha salsa de queixo San Simón. E unha cebola e 2 pementos. Un raxo imperial. Un raxo, eso. Imperial. Un raxo imperial. Imperial igual é moito, pero real. Vale, pois, Real. señores, temos por un lado o bolo definitivo e por outro lado o raxo real. Iba a decir raxo imperial. Raxo imperial ou real. No a voltas co prato estamos de matanza porque hai matanza na trepa. Marchamos con Begoña Vázquez. Veña, a ver, é que isto... Isto leva moita fariña, porque é un bolo definitivo. Como vai ser de grande ese bolo? Colle esa charra de auga. A que é de auga, non é de leite. Non Non lle fagas burla, Begoña, A ver, que non me levas. fagas burla. Joder, isto... Acabaste de burlarte de min. É por se acaso non distinguías a auga do leite. Veña, botolle. Estás ben? Sí, 2 kilos de fariña. 1 litro de 200. Dache máis a ti a resa. A mí dame ti. 8... Mira, déixame dicir a receta. Oxe non parece tipo colgador. Venga, di a receita. 2 kilos de fariña. 1 litro de 200 de auga. 8 gramos de lévedo e un pouquiño de sal. Uns 20 gramos de sal. Estás chorando, Fran Ufa, que me Cañates. fixeches chorar só coa túa risa, é increíble. É increíble. Veña, que bota. pasada, Ahora, veña. Veña, vai regar. Canto voto? Un pouquiño, porque vamos desfacer primeiro así. Así, Sí, un pouco. máis, Así. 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 Dalle. Vou dando, Sí, veña. vai dando así agora. Ves? Aí está. Aí, máis. Ahora, aquí o máis importante é desfacer ben o lévedo. Vale, entonces paro. Vale, podíamos usar masanai, que xa te enseñei a Ah. facer. Vale. E a xente tamén, que é moi fácil de facer. Incluso desta masa podemos guardar un cachiño e xa nos vai facendo masanai. E agora que? Máis agua? Máis auga, sí, Veña. sí. Dalle aí. Pero, escoita, canto ten que levedar isto? Porque isto... Isto ahora ten que levedar uns 45, 50 minutiños. Mesmo. Vale, e despois... Xa se botou toda, non? Sí, bota toda. Ok. Xa está, para. Vale, perdona. A xarra Ainda- de canto sería a xarra? Pero escoita, de 1 litro será, ou? Eu que sei. Non sei. Ou ti saberás. Bueno, aí está, xa case está collendo xa a forma. Bueno, atención, importante, para facer a masa, para ese bolo preñado definitivo, maxi bolo, o bolo real imperial como o raxo de Xulio. 50 minutos... Sí, e despois vamos a meter os chourizos e deixámoslo outros 20 minutiños. E despois é que tiña que subir as gafas. Vale. Outros 20 minutiños é por meterlo ao Que te forno. subou. Sí, veña. Gracias. Bueno, entón, 50 minutos despois 20 máis. Outros 20, sí, máis ou menos. Cando vemos que xa nos vai subindo outra vez, Vale. xa está. Bueno, a xente que está na casa, por favor, hoxe ten que participar neste programa. Que nos chame 664-4834-19. Ese é o teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar para o que queirades. Se hai algo da matanza que vos guste, algunha elaboración, algunha parte, algunha comida, o que sexa, chamade e contade. Por exemplo, a mí non me gusta, sempre digo que é o que non me gusta a min. A ti o fígado encebolado. Correcto. Nin encebolado, nin sin encebolado. Nada. Non me gusta, fora. O resto todo. O resto Como todo, aproveitase sabe? todo. Correcto.
Pero bueno, fíjate, se che gusta a ti que estás na casa, doucha, non Claro. pasa nada. Chamade a Voltas co Prato 664-483-419 e recordade que repartimos cartiños, como sempre, 50 euros dunha vez. E 50 doutra. Na televisión, Dos na matanza. marraos, os dos marraos. tamén. Exactamente. Bueno, veña, vamos deixar a Begoña Vázquez aquí facendo o seu bolo definitivo e imos con Xulio Matiño, o home que... Aquí está. Aquí tedes. ¿Dónde está el puerco? Non me señales a min con esta canción. Que estaba dicindo, onde está el puerco? Aquí está. Bueno, Raxo, día 2 da matanza. Día 1, matamos logo o porco, día 2, comemos o raxo. sabes a única pena desto? Que? Que non se me ocurrirá a min o bolo preñado definitivo. Estás fastidiado porque levas todo o Porque día me parece dicindo. tan guai esa receta. Sí. E que además, Bueno. a ti as cousas Pero bueno. grandes e Pero non fai que falta... aparenten, que sexan Non fai falta. gorentosas, Non fai falta tanto para facer algo super rico como isto. porque podes facer un raxo. Mira, patacas, ¿vale? Sí. Pataquiñas en dados, Ajá. así en cubos, e parto de frío, ¿vale? Para que se vayan confeitando antes de... e se vayan cociñando antes de dourar. Isto vai ser parecido á carne richada que se fai con que? Con terreira. Con tenreira, neste No, caso isto con é... porco, Eu na miña casa isto chamase raxo. raxo. Xa está. Raxo. Vale? Raxo. Aquí despois, unha vez que empece a funcionar isto, vamos a botar unha ceboliña e un pimentillo en trozos. Estamos ante o inicio de raxería Ademato. Pois probablemente. Sí, probablemente. Ademato. Se me botan de aquí, sempre teño un plan B. Sí, joder. Ostras, estaría Bueno, moi ben, mira. Ir a Silleda, ostras, está aquí a raxería Ademato. Aí está, aí está. Ademato, é bo sitio, tal. Parece sempre richada, come pero é ben. raxo. Bueno, mira. Primeiro botamos un pouco no aceite. Unhos dentes de allo. Unhos dentes de allo, moi ben. A piel, mira, o que vamos a facer, aquí se lle quitei a ternilla que trae o raxo, vale? Ajá. Entón agora vámoslo cortar en trozos. Mira que carne é todo magro, isto é unha delicia. Isto que temos que facer, ter o aceite quente, botalo que doure e sacar, vale? Para que nos quede jugoso, senón o raxo pode secar, Entón vamos a meter. Pero é verdade o que se dice que fora de Galicia non saben que existe isto? Fora de Galicia non sabe pronunciar a X, entón está... Entón, como van ter isto? Din raxo ou rayo. Rasco. Non queremos tampouco ganar enemigos, non? No, pero é así, é verdad. Non hai necesidade tampouco. Que é verdade que din así, que eu escoiteino. Sí, é verdade. ¿Dónde podemos comer el raxo? Pues no. Pues no te puedo decir. Primero aprende a pronunciar. Bueno, pues mira, Ay, raxo. cómo está eso na cabeza, Dios mío. A ver, tamén hai sitios que o raxo que se come en bistés, Sí, eso é Hai certo. moitos sitios que o comen en bistés. É certo, A mí mira. gusta moito tamén rebozado, De feito, Finiño e rebozado. teño un colega que a familia ten unha tenda de empanadas, fan eles as empanadas, fan de raxo, un obrador e fan empanada de raxo, Sí. pero fano en bisté. Ah. Porque fan empanada de raxo, entón fan os bistés do raxo. Ah, bueno, pues está ben, é Sí, unha boa e idea. fan raxo con queixo de Arzúa, moi rico. Buah, por certo, hombre, pues seguro. Moi Eu bo, moi vou bo. utilizar hoxe un San Simón, porque xa que vego utilizar Zúa, Correcto. vamos a cambiar de denominación. Bueno, Mira. pois imos chamar Mira. a nosa convidada de hoxe porque Xulio Mato xa ten uns salliños aí Claro, facendo, pero se vai vamos, meter entón, agora, mira vamos a o ir raxo, mira o botando raxo, aos mira o poucos, raxo. vale, vamos a ir botando Pimba. aos poucos. Entón chegou un momento que veña, por favor, recibimos con fortísimo aplauso a Josefa de Redondela, un aplauso para ela. Hola, Josefa. Arrímate aquí, por favor. Vamos, hola, ¿qué tal? Vamos comer Eu un miro, raxo. todos os días, eu miro, Ai, Josefa. Moita Eu miro gracia. todos os días. Pelo sempre aquí, sí. No, sempre non na tele. Bueno, xa, Ah, xa, no. muller, pero sí, que ves o programa. quero Claro, dicir. miro o programa. Vale, entón, antes de nada, tes algún favorito? No, Non? no, Non tes ningún favorito? no, de momento no. Vale, pois entón vou te levar donde Begoña. Ah, Veña. a ver, Hola. Arrímate, Benvida. vai ser a tua Gracias. favorita porque Begoña trae unha cousa... mellor. Bueno, traigo O que ten Begoña hoxe. outro, mira que redondela podemos fazer tamén outro día fixemos unha empanada de chocos, Ai, mirei. pero hoxe teño o bolo definitivo de chourizo. Ah, de chourizo, a ver. Un bolo preñado de bolo 8 chourizos. De 8 chourizos. E por vamos diverter unha salsa de arzúa por encima. Ai, que isto vai ser ese unha ten que estar maravilla. preñado de verdade, No, no. Xa verás. Mira, a masa... Pégate. Fixen unha masiña de pan, moi xela de facer. Sí, E agora xa está, mira como está. sí. Eso pasaron que 50 minutos. Sí, Vale. exactamente. Houve un pouco de maxia. Entón, agora o que facemos é, na lata que vamos a facelo, vamos a botar un poquinho de fariña así. A lata para chámalle a parte abaixo do forno. De forno. Isto que é Esa é unha fuente. No, no, pero a mí gustame que chama lata, gustame máis, lata. Ah, Eu lata. chamo a lata porque na miña casa chamas a lata. Vale. Claro. Ou Moi chapa ben. tamén. Moi ben, a lata. Vamos a apartar a manteiga para que non se nos... Para que non se fastidie. queime. Para que non se queime. Exacto. Entón. Entonces agora vamos a botar a masa. A botar aí a masa. Ostras. Mira. Aí vai. Mima.
Ai, E agora José. sería o momento de meter os chourizos. Non sei se queren que o faga agora ou non. Ti dalle caña, muller, Pois claro. ya está, vai Aí os vai, chourizos. vai. Vamos a mirar por onde os Entón pongo. agora van os chourizos. Mira, Josefa, algunha vez viches un bolo preñado así? No? Mira, mira, mira. Ah, Talle metendo 8 chourizos. Begoña Vázquez talle metendo un bolo 8 chourizos. ni más. En directo, na televisión de Galicia, estás na casa, de Esto repente, queda- pásate o vegano. Pero escapan todos. Que me chamen de Non escapan, outros, no. que me chamen Ah. da estrada, que me chamen de todos lados que fagan o bolo preñado. Buah. A ver, a ver. Bo rico. Pero metes por un lado, sales por lo outro. Porque despois vai aumentar. Vai aumentar? Vai aumentar, ahora vai vale. aumentar. Xa Creo, verás. Begoña, que podemos facer un chamamento ás festas do bolo preñado de Galicia. Sí, sí, Festas perfectamente. gastronómicas de Galicia vai. que teñan como elemento principal o bolo O preñado. bolo preñado. Ai, Dios mío. Algúnha vez fixestes isto? Algúnha vez vistes isto? Credes que pode ser un bo negocio? Por favor, Falta chamade ao programa. Falta Mira, un, mira. vamos a meter. Ah, sí. Ai, Esto se me contan que o iba a facer, non o creo. Per que é iso? Perfecto. O máis importante da masa de pan hai que dar uns cortes, senón rebenta pola parte de abaixo. ah, claro. Entón vamos a dar uns cortiños. Como se fixera o pan. É broma, pero é serio. Sí, se mira. Que É broma, pero é serio. É broma, claro. pero é un Vale, pan rico e uns chourizos tamén. Está moi Moi ben. ben. Josefa, que che parece Entón isto? damoslle uns cortes. Bueno, a ver, hai que despois mirar como... Vale, pero invento que che parece. Bueno, Bueno, familia, con a familia. Con a familia. Claro, 8, un para cada un. Claro, Mi si son vaca. 8, e se non, e se comen moito, pois 4. 4 será moito. Bueno, Como xa- máximo 2. Cenas e recenas. Oi, se leva pan, leva chourizo, malo non vai estar. No. Malo é imposible que É este. queixo. É que É queixo. Agora que ten que levedar. Agora ten que levedar. 20 minutos. Tería que levedar uns 20 minutiños máis. Vale, porque ahora desgasificámoslo un pouco. Ajá. Entonces ten que volver outra vez coller corpo. Vale. Vale. Ai, Dios mío, Entonces, que se moven. móvese. Pero pois como vai a medrar tanto a Sí, masa, sí. xa vai tapar unha parte dos chourizos. Vale. Vale. Moi ben, pois vámonos deixar levedando 20 minutinhos antes de ir ao forno. Josefa, vamos E con agora Xulio Mato. Ahora vamos con Xulio. Porque Xulio, a ver, non ten unha cousa así tan Bueno, O meu non é pouco tan habitual. espectacular, non é Claro, tan espectacular. pero non está mal. Pero vamos dar unha voltiña ao raxo, vale? Vale. Aquí xa teño a primeira tandada. Mira que Ai, doradinho, raxo, así en mira, taquiños, ves? co aceite ben Ten forte, boa vale? Non pode sulir, es que Sí, é. ten boa Dientes de pinta. allo. Non lle fuxen a Mira, mogo mira, nin nada, sí. porque como en teoría matamos onte, isto simplemente refriou, entón tal cual. Nin lle botáis sal, nin pimenta, nin nada. Nada. Eso vámoslo botar, tan pronto sacamos este raxo, vámoslo salgar, para evitar que se nos deshidrate. E aquí- Contalle a xente das patacas porque están Mira, facendo aquí no partín. mesmo aceite todo. Aquí partín cas patacas de frío. Ajá. Vale, botei o aceite en frío, botei as patacas, entón puxen xa a tope tamén. E agora que levaba 5 minutiños máis ou menos facendo esa pataca, botei unha cebola e un par de pementos. Para que se nos faga aí todo Moi xunto, ben. vale? E despois o que lle vou facer para botar por riba é unha salsiña con queixo San Simón. Buah. Así un pouco afumadiño, e vai Afumado. quedar un platazo, Moi ben. Un espectáculo, non tan chamativo como o de Begoña, pero igualmente exquisito. Ai, Josefa, Ai, tes un problema ahora. ai, agora como vai ser o choi. Ahora peja tamén como se peja un porco á parede. Ven pa aquí. Agora aquí. Josefa, de Redondela. Vivo un cabello. En Cabeiro vives. Pero eres de Redondela. Pertenece a Rondela. Bueno, xa. Por queres que diga Cabeiro logo? Home, porque eu Vale. son dali. Vale, por Josefa de Cabeiro en Redondela. Viva o parroquialismo. Josefa, cal dos dous levarías ti para Cabeiro? Se tiveres que escoller un hora para darlle aos veciños A que ten paella por dos aí. veciños primeiro tiña que probar, eu Ai, despois xa. daríalle. Ai, claro, porque ti prefieres ti saber antes, non? Claro, e despois repartir con eles. Vale, pareceme ben. Entón vou te mandar á zona de sufridores. Bueno, Vale. vamos a ver aquí. Vale, a sentarse. Veña, un aplauso para Josefa, que ven de Cabeiro en Redondela, por alá, por favor. Aí está con nós, con a volta escobrado a Televisión de Galicia. Bueno, nestes meses do ano, cando hai frío, pode tocar matanza. Xusto niso onde o Begoña ocupada nestes días. O San Martiño, alá polo mes de novembro, inaugurou a tempada, pero o sacrosanto sacrificio dos marraos pode seguir durante todo este mes. E tamén o próximo, Así aproveitanse tradicionalmente os meses de frío e non se estragaban as carnes, que era como se facía habitualmente. Este acontecemento da matanza sempre foi unha auténtica revolución nas casas onde se xuntaban para matar, despezar, salgar e, por suposto, probar algúns dos bocados máis especiais e, claro, facer os chourizos. Aínda quedan casas onde se fai como a de Begoña, e senón, boas son as carnicerías do país. Honrade os nosos porcos probando algunhas das nosas receitas de hoxe. Os detalles estarán, como sempre, en donde? En @voltascoprato, aí está ese vídeo, Ese vídeo é o que nos vai catapultar a pillar o lugar. En serio. Podedes ver aos dous correndo con chourizos. Tolos, tan tolos. Xulio Mato. Isto é unha maravilla. Que? É unha maravilla, Montoya.
Isto que é boianca costova, non? Non sei o que é. Espectacular, espectacular. Non sei o que é. Xulio está facendo un raxo. Un raxo con patacas penetos. Mira, mira como vai... Un raxo, un rayo. Un rayo. Mira como vai collendo. Se vai collendo cor, vale. Mira. Non, o que che levou máis tempo facer son as patacas, porque o raxo xa está feito. Home, claro, a pataca sempre tarda máis que o raxo, pero non llevamos a dar máis caro ni nada, porque despois vai quecer ca salsiña, vale? Oh, Entón, mira, salsiña de queixo, super doada de facer. Mira, teño aquí un poquinho de caldo e un poquinho de nata, vale? Caldo de que? Caldo de polo ou de calquera cousa. Pois estes días que fai frío sempre hai un caldiño na casa, vale? Este caso é polo, vale? Para que non sexa tan invasivo. Vamos a botar só un pouquiño e despois vamos ir engadindo, vale? Caldo de polo, nata e queixo San Simón da Costa. E despois corregiremos de sal e de pementa, vale? Ostras. Queixo vamos a botar, bien, sin medo, vale? Begoña botei un queixo, pois eu medio. Vale, vamos a botar medio. Vale. Pero bueno, é bastante queixo, Claro, temos que quitar a tona para que nos quede máis, para que non nos aparezcan tropezos na salsiña, vale? Ajá. Ole. Isto por riba do raxo, como pode? Que pode facer isto ao raxo? Non, é increíble. De feito, é moi habitual. Ti vas a calquera casa de comidas ou tal que teñan raxo con salsa de queixo. Home, claro, porque é moi habitual. É un matrimonio perfecto. Aí está. Se gustaría moito os matrimonios. Ese matrimonio nunca discute, eh? No. Verdad? O raxo malo queixo nunca discute. Como a nós. Como a nós. Eso que é un... Eso é un forno. Eso é un raxo. Eso é un forno, eh? Buah. Espera. Eu quero ver. Vale. Ourizo de chourizo. Atención, Galicia. Isto canto tempo botou no forno? Pois 20 minutos primeiro, a 180, depois a 150, uns 40, 50, depende do forno. Atención, Galicia. Hai que velo. 3, 2, 1... Xa. Wow. Cuidado, Cuidado. Aí vai. Escoita, al cielo con ella. Al cielo, levanta. 1, 2, 3. ¡Oh! Ahí arriba. Al cielo. Ahí estamos, Galicia. Muy bien, ¿eh? Wow. Pesa, Wow. Pesa, Ostras. Mira. Quen compite con eso? Pero é que é xigante. Sabes como, por que se chama pan? Porque mira, pam. Pero é xigante, Bego. E agora vámoslo completar ca elaboración definitiva que pode levar un bolo preñado. Unha salsa de queixo de Arzúa. Iso está, o sea, Un kilo de queixo. Ahora mismo, isto eu poñería na miña boda. Home, é que además é que ofenderías a xente se non posso. Sí, Cando é a boda? Tal cual. De momento non. Vamos coa pregunta de concurso. Como bautizou Begoña a súa receita? Ourizo de chourizo. Como? Ourizo de chourizo. Outra vez. Ourizo de chourizo. 664 48 341 9. Ourizo de chourizo. Chamade ao Voltas Comprado, temos 50 euriños en xogo, vale? Ourizo de chourizo é esta animalada que fixo Begoña. Sí. Mira, ahora o que fixen foi un arroz. Pero estás botando moitísimo queixo. 1 kilo. Ela pa tanto pan. Estás razón. Pero Entón, a fixen ver, arroz e agora botei o queixo encima. pero a ver, Que? vas botarlle por Vou botar riba... por enriba. Pero es que a fervenza do ézaro... Sí, tal cual. Ostras, chaval. Mira, xa se empezou a facer o queixo ca arroz. Estás fatal, eh? No, foi unha está. creación miña e de outra persona Eso é unha que dixenlle, genialidade, podíamos facer isto, díxome, pero se o facen grande millor. E bueno, pois xa está. Moi ben, moi ben. Venimos ao Pereiro de Aguiar. Elisa, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Como estás? Muy bien, mirándovos. Oiche, Elisa, eu non sei como vedes eso desde aí, desde o Pereiro, pero aquí vese grande, eh? Es que se ve muy grande. É que É moi grande, É que é moi grande, é que leva 8 chourizos. E Begoña tiña na cabeza a idea de 12. meter 12. Pero non colleron a tanta masa. Bueno, Elisa, a ti gustache a matanza, gustache todo o que sai do porco ou non? Sí, todo. Hasta los andares. Hasta os andares, moi ben, moi Claro. ben. Cal diste que é a parte que máis te gusta? A mí, o xamón. Ai, é co xamón. Xamón, cuidado, O xamón. Ben Xamón da cuidadiño. cañiza. Ostras, Tamén, sí. maravilloso. Moi ben, moi rico. Bueno, por veña, por 50 euriños quero que me digas como lle chama Begoña este invento que fixo hoxe cos chourizos. Ourizo de chourizo. Moi ben, aí está. Un aplauso para Elisa, que leva os 50 euriños da Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Elisa, Dime, xa sabes que estás convidada a vir cando queres, que se ves un día ao mellor toca un bolo así de grande.
Porque que son pequenas. Bueno, pois mira, ao mellor pois alimentas media familia con eso. Pa Pereiro, pa todo Pereiro. Aí está, para tú, Pereiro. Todo, tes razón. Bueno, mandamos un bico moi grande. Gracias por chamar e gracias por vernos, vale? Chao. Vale. Veña. Vale, chao. Hasta loguiño. Chao. Adiós. Pois temos a Begoña xa facendo a salsa de queixo de arzúa, Xa coa casi que está. vai bañar... Boa. Vas bañar Mira, iso, mira, eh? vamos a botar un pouquiño máis, aí de leite. Moi ben. Pois vou te deixar rematando coa salsiña Moi ben. e imos con Xulio Mato porque tamén está coa súa salsa, pero de queixo San Simón. O queixo San Simón, que xa casi está tamén, mira. Mira como vai collendo, eh? Boa! Mira. Hoxe, este programa de hoxe... Mira. Boa! Mira como vai collendo, eh? Tive que meter un poquinho a batidora porque as Ai. partes máis curadas do queixo, senón non me funden ben, vale? E mira a pataca como vai. Raxería de Mato xa, eh? Mira como vai a pataca. Mira, na raxería de Mato... Batidora. Teño batidora? Si queres. No, teño, xa lle dei, gracias, luego. Raxería de Mato, eh? Aí está. Mira, aquí o truco é en darlle ahora despaciño para que se nos disolva ben o queixo co caldo de canata, vale? O raxo ten que estar no punto, podes probar un trociño se queres. Bueno, si mo A das... pataca ten que estar, por iso a puxen desde o principio en frío, tenriña por dentro e crocante por fora. Vou ser o primeiro en probar un cachiño de raxo de Raxería de Mato, que non é nada barato. E podes pasar un bo rato. Está bo, eh? Claro que está bo, eh? Bo. E agora xa verás Pero cosas. con Mira, salsa. mira, como coño. O que pasa é que Que rico, Xulio. ten que integrar todo ben e xa temos a salsa lista. Vale, pois vou te deixar aí rematando eso e imos falar con Josefa de Cabeiro en Redondela. Vamos para la veña, vamos. A ver que pasa aquí, porque isto... A ver qué pasa aquí, a ver qué vai a pasar aquí. Josefa. Ai, mi toucho de fariña, xa. Bueno, igual. Ai, Josefa. Véxote nunha situación un tanto complicada. Sí, un pouco. Pero, bueno, a ver. Porque as dúas receitas... Tamén. Sí. Sí. Raxo e chourizo, é que claro. Pasa o chourizo. É que vas a unha matanza, ponche raxo e chourizo e dis ti. Por cal tiro? Mira, está Begoña xa cortando o seu... Mira, O o bolo seu preñado. chourizo, claro. O seu bolo preñado. Ah, que fai? Pero co raxo, bueno, haberá que ver. Despois de probar, xa miraremos. A ver Xa, que muller, pasa. pero bueno, a min Claro. dame pena que teñas que escoller un. Claro, que non me quedara con un xa, claro. Pero bueno, No, de momento... ou cos dous. Ou cos dous tamén. Pero Pode quedar cos dous. hai que escoller. Queres te Sí. levantar a ver máis de cerca como están os pratos? Vamos a ver. Veña, vamos a dar un aplauso que ven de Redondela de Cabeiro. Vamos con Xulio Mato. Con Vamos a Xulio ver. Mato aí. A ver, vamos a ver. Bueno, pues mira, estou sacando xa as pataquiñas, que xa están. Salgamos un pouco. Mira, as patacas Ahora xa vamos a empezar a montar, con que temos pimento, aquí. con cebola. Sí, con cebola. As patacas, además, foi moi listo, porque como as fixo, parteu co aceite en frío. Ah, claro. Primeiro quedaron yo así como un pouco, sabes? Sí, pero... Confeitadas, claro. E ahora mira, traemos para aquí e vamos a poñer a cámara. Ai, As patacas, iso está... Sí, sí. como Dios manda. Iso Mira está... que cor, teñen as patacas. Ahora o raso. E ahora vamos a poñer por riba, mira, que a salsiña. A salsa Ai, do raso. bótalle a salsa, Xulio, bótalle. Mamma mía, mamma ai, mía. ahora. Como brillan esas patacas, como brillan esos pimentos, como brilla o raxo de don Xulio Mato, eh? E ahora Oh. vamos a Ahora o quesito. o quesito fundido por riba. Fundido. Ai, A ver se non se nos desliga a salsa. ai que se deslija. Sí, no, desligou un pouco aí, pero bueno, bueno. vamos a botar arriba. Vale, ben, No, crees. váleme ben. Sí. Mira, Vamos a mira, ver con mira. esto. Ahora vamos a ver. Mira, Atención, ahora eh. vamos a botar aquí por arriba. Cuidadito. Oh. Ahora sí que sí. Ay. Vamos a dar un aplauso a Xulio, por favor, eh. Ahora. E con esto xa podemos morrer. Bueno, Xa con podemos isto No, podes ir morrendo, tranquilo home. para outro barrio, eh. Sí, verdad? Despois de eso, Vamos a poñer un toquinho de verde. Uf. Ah. E algo. Mira, vamos ver o de Begoña, Vamos vamos de ver o de Begoña, porque Sí. si che quedaban arterias por tupir, Eu Ben puxen... vida. No, puxenche un cachiño. Un cachiño para probar, claro. Que sea elegante. espera. Fixo todo isto. Eu puxenlle un cachiño. Fixo todo isto, fixo. Hai que ser non sei elegante. cantos kilos de Pilla pan. aí. Hai que ser elegante. E eh? agora vou botar un pouquinho Claro, de e esta salsiña de come queixo. pouco, entón vamos a botar Ah, sí. pouco. Tamén é ben agarrada, eh. E agora, Bueno. este vámonos a aproveitar para facer así. Bueno! Aí vai! Vamos a dar tamén un aplauso a Begoña. Aí vai. A ver, aquí. Así chega para todos. Home, Mira que fama.
Oi, Eso é... Para repartir cuidado para con todos. eso, cuidado con esa que le va. Este Como é? país inteiro. Buah. Pan, chorizo, Mira, queixo. escoita, cando se redefina a bandeira de Galicia ten que ir isto. Home, por lo menos- No centro da bandeira. O por lo menos os colores. No escudo ten que ir Chorizo, o que fixo queixo. Begoña. Moi ben. Vamos probar, pero Vale, antes tema. imos coa pregunta de Delicadeza. concurso. Xulio Mato. perdón. Que parte do porco cociña Xulio? O lombo. 664 4834 19. Vamos probar, veña. Vamos probar cando queiras. Josefa, podes ir probando as dúas receitas. E recordamos a pregunta, que Vamos parte a do porco probar. cociña Xulio? O lombo. O lombo. 664 483419. Fixádevos que raxo estades vendo na casa. Que animalada, Sí. Está mal que o diga eu, pero é unha animalada. É así. Vamos a ir xo a María Jesús. Que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. María Jesús, supoño que ti estás como a nós, xe te está dando un desmayo. Agora mesmo, non? Unha envidia. É que isto é moito, Veña, por 50 euriños, Ten unha contame. pintaza. Ten unha pintada, sí. Contame que parte do porco cociña Xulio. O lombo. Moi ben, aí está, me dá un aplauso. Que leva para ir xo, 50 eurillos, María Jesús, moi ben. Bueno, Gracias. un bico grande, vale. Hasta loguiño. Vale, gracias. Chao, chao. Mire, xa me deu a mão emocionada, Begoña. No, Xa me deu... Non lle dixen... Estás algo- Esto é non lle para estar di- emocionado. é que non lle dixen nada, xa colleu... É que eu estou contenta, porque eu fixe unha elaboración que na miña vida pensei facela. Vale. Estás ben? Sí, estou moi ben. Xuli Mato, estás ben? Sí, sí, sí. Pois imos Esta alá. sí que pensei en facela, Eu esta no. Josefa de Cabeiro en Redondela. Despois de probar as dúas receitas, quen gaña o a voltas co prato máis porco de todos? Xulio Mato. ¡No, Xulio Mato con seu raxo! Saltou a noticia! Ninguén contaba con isto, todos pensábamos que iba a ser Begoña, pero bueno, señoras, señores, nos marchamos, queden coa actualidade, coa hora galega, vemos mañán con máis receitas, sabes que nos toca? Comer. Chao! ¡Mua, mua!